amigos, benvidos á nave do misterio. Nos últimos días está tomando forza o tema da vida extraterrestre e a presenza de supostos ovnis sobrevoando algunhas zonas do Baixo Miño. Despois de varias dúcias de avistamentos investigados pola Axencia Espacial, por primeira vez na historia de Galicia, podería confirmarse a aparición dun platillo volante moi cerca do río Miño, en Goián, nunha zona chamada Ariño Vaqueiro. Atopábase unha veciña de dita localidade traballando nas nobles tarefas de campo cando en Trumillo aterrizou a nave dando un susto de morte á coitada paisana. Unha vez recobrado o alento e cando se dirixía hacia o lugar do aterrizaxe, di a Nosa Señoriña que de Trumillo apareceu un ser extraño, mestura entre humano e duendecillo, e que, según a súa versión, xotouno ameazándoa con a aixada. Ante os gritos desesperados da coitada, unha patrulla da Guardia Civil que pasaba pola zona acudiu no seu socorro, non atopando ningunha huella do que a boa muller contaba o que lle tiña acontecido. A poucos días deste suceso, outra veciña desta localidade contanos que se atopaba realizando as tarefas da casa cando, para a súa sorpresa, de detrás do sofá saiu algo parecido a unha araña xigante. Según a súa versión, da cabeza do arácnido saía unha especie de cara con rasgos humanoides e que despois do primeiro impacto e sen contemplar a posibilidade de ser atacada por tremendo monstro, lonxe de acobardarse, non se lle ocorreu outra cousa que botalo da casa a escobazos. Só cando se deu de conta do suceso foi cando reaccionou e chamou a Guardia Civil, que acudiu do de inmediato en socorro da mullerciña, non atopando tampouco, nesta ocasión, rastro de ningún monstro. Alarmados ante os feitos acaecidos nesta localidade, os veciños decidiron tomar medidas pola súa propia conta e risco. Co apoio do equipo de goberno municipal, que lles facilitou os permisos necesarios para poñer en marcha un proxecto de tal envergadura como é explorar no espacio e averiguar se os seres que aparentemente os visitaron proceden de algún planeta cercano. As aportacións económicas para poñer en marcha dito proxecto parten inicialmente e maioritariamente de todos os habitantes da vila, e aínda que a participación foi exemplar e se aportaron xenerosas cantidades, isto non sería posible sin a inestimable axuda de don José Luís, párroco de Figueiró, que lle entregou ao presidente da Fundación Na Casa, siglas que significan National Administration Carballida Espacial Aeronautic, un cheque de cantidade descoñecida, pero que se presupón unha cuantía importante. O grupo de técnicas e técnicos está formado por unha selección de sabios do pueblo, que son os que dirixirán o lanzamento da nave espacial. Os traxes dos astronautas foron confeccionados polas oficialas da Maruja do Correo. Realizouse unha estudiada selección entre os parroquianos para decidir os afortunados que surcarán o espazo. Previo ao lanzamento da nave nodriza, os astronautas realizan un paseillo pola plaza do pueblo baixo a atenta mirada de numerosos parroquianos que saíron á rúa para aclamar os intrépidos aventureiros. Con motivo do lanzamento da nave espacial e dado que vai ser televisado no mundo enteiro, o Concello remodelou a Plaza do Pobo. Entramos en directo cos astronautas. Podemos apreciar a un entrañable Cacú que non foi posible convencelo para deixar a bicicleta. Fina, que como viaxeira incansable
non podería perder esta oportunidade e mostra a súa satisfacción de coñecer un destino nunca anteriormente visitado. Aquí temos a Rosina que, cansada de buscar sin éxito pretendientes en Chamán, decidiu probar sorte no espacio, coa esperanza de atopar ali algo interesante. O que non sabemos é que lle ocorre agora que parece que están discutindo. Dende a torre de control nos informan que Rosina protesta porque Kaku pechou a porta da nave deixando a chave dentro, o que lles vai impedir regresar á Terra. Os técnicos de control pediron axuda á NASA, que enviou un equipo de enxeñeiros espaciais para desfacer o entorto e poder traelos sanos e salvos ao seu querido Goián.